Comezaría, bueno, dándovos as grazas polo convite, tamén as palabras amables da decana, e a Enrique non lle vou dar moito as gracias porque xa me pisou toda a conferencia. Entón, síntome un pouco resumido xa, as teses principais avanzadas, pero bueno, contentos porque nos convidedes a falar de psicanálise, que pensamos que é algo necesario e non é frecuente, e en especial a Pablo e a Óscar, pois as grazas por organizar este simposio. Eu coñezo a burocracia universitaria desde dentro e para mover un dedo pois hai que facer 40 papéis. Teño así un texto moi longo, estamos a final de curso, eu tamén recoñezo certo cansancio, con dúas partes, unha parte máis introductoria, que o mellor para algúns resulta repetitiva, porque son cousas que xa coñecedes, e logo, digamos, unha parte máis en concreto sobre o título da charla. Bueno, eu comezaría dicindo que hai certo paradoxo en que se nos chame a Facultade de Ciencias da Comunicación a falar dun señor que di que a comunicación non é posible, nin sequera entre dous suxeitos, non digamos a entre tres ou máis, non? Esta frase de Lacan sobre a que logo volverei, de que a relación sexual non existe, pois facíame gracia, digo, nos chaman de comunicación, será para que descompletemos un pouco a comunicación, non? Ben, teño aquí algunhas notas sobre a vida de Lacan, non sei se é necesario meternos agora nisto, non? Enrique adiantaba esta charla sobre o estadio do espello como formador do eu, a que eu vou facer moitas referencias. Se hai algunha anécdota interesante, sería dicir que cando no ano 36 Lacan está impartindo esta charla, Ernst Jones, que sabedes que é o principal biógrafo de Freud e seguidor, quítalle a palabra. E os 10 minutos dille que se vaise da palestra e que deixe de falar. Non lle deixan acabar a súa charla. Dille, vostede non está falando de Freud, di cousas incomprensibles, saia de aí. E un pouco esta é a posición de Lacan con respecto á ortodoxia analítica, non? Sempre alguén que está na extimidade, se queredes, moi cercano a Freud, pero tamén colocado polos propios freudianos fora, non? Nunha fora. Anos máis tarde falará da súa excomunión, lembrando a expulsión, a prohibición de que Spinoza acuda á sinagoga. Ben, é unha figura que se caracteriza por isto, por salirse un pouco desta ortodoxia psicoanalítica, pola versión que se deu da psicoanálise nos Estados Unidos, como unha especie de adaptación dos suxeitos ideais de vida americanos, o American Way of Life, unha psicoanálise que debía contribuir a reforzar a autoestima. Bueno, é unha figura que se distancia desta deriva, non? Da psicoanálise. Lembrades esa frase de Freud: si souberan que lles estamos traendo a peste aquí a Estados Unidos, non nos recibirían tan cariñosamente. Eu espero non traervos a peste aquí, ni moito menos, pero e despois acabou sendo domado un pouco a mensaxe freudiana. Lacan pretende recuperar ese punto de descompletar, de ruptura, non? Que tiña o discurso de Freud. Ben, vamos alá, vamos a facer un repaso polos tres rexistros, o imaginario, o simbólico e o real, con cousas que seguramente Rosa logo vai explicar e mellor que a min, pero teño que presentar estas tres ferramentas conceptuais para poder atacar o problema do selfie, das redes sociais, con esta andamiaxe, non? Pido disculpas se é moi espeso, non? Pero bueno. Entón, imaginario. Lacan fala de tres rexistros, non? El nomeos así, son rexistros, son... Si Freud falaba de eu, supereu e elo, pois el nomea, digamos, intenta pensar a psique a partir destas tres nocións: imaginario, simbólico e real.
Imaginario provén de imaxe, non? Esta sería unha primeira aclaración. Non provén de ficción. O imaginario non é algo que nos inventamos no vacío, non? Este concepto de imaginario como unha representación imaginaria, non? Sino máis ben relacionado co concepto de imaxe. É certo que hai algo da orde do descoñecemento vinculado ao rexistro do imaginario, pero non debemos pensar que sexa algo ficticio, non? Enrique dicía que nos conta Lacan nesta cuestión do estadio do espello, pois contanos como se constitúe a primeira identidade dun suxeito. É unha experiencia que o primeiro que plantexa este psicólogo evolutivo, o Vallon, na que el di que un neno situado ante a súa imaxe nun espello gaña por primeira vez a vivencia de que ten un corpo unido. Os nenos inicianse na vida cunha imaxe do seu corpo como deslavazado, non? Para os que se sades de leusianos, seguro que algún hai. Lembrade, iguatarianos, esta noción de corpo sin órganos que aparece por todas partes no Antiedipo. Isto, un neno é ese deslavazamento. Ten un brazo solto, ten unha perna solta, non hai unha unidade, eso se ten que gañar. Igual non dinos como se gaña esta unidade a través de verse nun espello. Ver a súa imaxe nun espello como unha unidade. Hai moita cousa por aquí detrás, non? Lembrade que sabedes que Lacan, os primeiros intelectuais que frecuenta son os surrealistas. Mentres está aí formándose ou decidíndose a entrar na Facultade de Medicina. E el di, con algo de resonancias a Dalí, que aquí hai algo da orde da paranoia, porque esta imaxe é algo que non coincide co real. A vivencia real é un deslevazamento do corpo e se forza de algún xeito esta unidade. O feito de que o espello lle devolva a súa imaxe unitaria permite que a partir deste momento o neno se viva como un corpo, que se dé a un corpo a sí mesmo. Pero non só se dá un corpo, se está dando unha primeira identidade. E Lacan pensa que non é só cuestión do corpo, sino que é cuestión do eu. Se constitúe un primeiro eu deste suxeito. Entón, temos esta parte da experiencia. Hai moita cousa interesante aquí detrás, non? Na esquizofrenia, hai unha sobrediagnose da esquizofrenia. A esquizofrenia é un concepto empleado para falar da psicose, dos distintos tipos de psicose, cunha certa ambigüedade da categoría, non? A psicoanálise, para a psicoanálise, a esquizofrenia refírese aos problemas de vivencia do corpo, de vivencia desa unidade. Pois, por exemplo, un suxeito que di que ten unha cola de 2 metros de largo, polo tanto, cando pasas ao seu lado por un pasillo, teste que separar para non pisar ya. Vedes que hai algo da imaxe corporal que está sin pechar. E remite a algo deste proceso que non se resolveu correctamente. Entón, temos esta cuestión. Temos a cuestión desta unidade do corpo e temos a cuestión de que aquí aparece un primeiro eu. Un primeiro eu como unha certa carpa superficial, digamos. Como algo que na psique humana sería a dimensión máis de afora, non? Menos sólida, poderíamos dicir. E que a partir deste instante vai acumulando unha serie de identificacións, que son identificacións, trazos de suxeitos que o rodean e que pasa a integrar na súa identidade. A pouco que nos preguntemos cada un de nós, vamos a topar cousas de mamá, papá, un tío, rapidamente, rasgos que esas persoas coas que nos relacionamos na nosa construcción subxectiva vamos collendo de aquí e dalá e que pasan a formar parte do noso eu. É o que se chama, o que Freud chamaba o eu ideal do suxeito, que non ideal do eu, eso é outra cuestión. Entón,
Visto esto, se entende como a psicoanálise, visto isto que se refire ás relacións que establece un suxeito con aquelas persoas máis próximas, como a psicoanálise nun primeiro momento se pensou como unha resolución dos complexos. Que é un complexo de Edipo, ou de Electra, ou de Ciúmes? Non é máis que as relacións que establece un eu con outros eus. E entonces a psicoanálise se pensaría nesta época como pretender atravesar todos estes complexos. Non? A primeira queixa que formula un suxeito cando vai a un analista é non soporto a miña nai, soporto o meu pai, faime a vida imposible. Hai algo desas relacións interpersonais, diríamos, que ten que ver como se depositaron estes complexos neste nivel imaginario, neste nivel do eu. E aquí tamén se moven a maioría das psicoterapias que coñecedes, que veñen a reforzar este eu. Tes pouca autoestima, tes que ser máis sereno, tes que ser máis maduro, tes que afrontar todas estas cuestións. Todo isto se movería para Lacan neste rexistro do imaginario. Se trataría nunha cura deste estilo, atravesar todos os problemas nestas relacións, romper as identificacións que pesan sobre o suxeito que lle están facendo a vida imposible e ver como pode facer doutra forma con isto. Ben, agora ben, hai unha cuestión interesante. A experiencia, di Lacan, do estadio do espello, hai outro elemento que está en xogo. Como dicía Enrique, esa nai ou ese pai, hai un segundo suxeito que está aí en xogo. Porque para que se produzca o xúbilo do neno de recoñecerse no espello, ese son eu, eso que está aí enfrente son eu non son un corpo con vivencias dispersas, eu son esa unidade, ten que haber unha mirada que lle diga sí. Ten que haber unha mirada que valide ese descubrimento gozoso. Porque hai un certo xúbilo, dicir, mira, eso que está aí enfrente son eu. Sí, pero ten que haber esta mirada dun nai ou dun pai que valida esa experiencia. Entón, Lacan diría o así, o plano do imaginario se ve cruzado por outra cousa que ven dende fora e que dá pé a falar do simbólico. Podo repetir, se un está nunha relación entre el e a súa imaxe, Lacan escribiría así, a prima, isto é o plano do imaginario, pero isto, con esa mirada, se ve cruzado por o simbólico. Esta outra dirección sería o simbólico. Ten que haber alguén que valide, que dé a valor a ese recoñecemento que fai un suxeito da súa imaxe. E, polo tanto, da súa identidade, que é do que estamos falando. Imaxe e eu, aquí, van pegados. Entón, repito, para que esta identidade que se construe a partir da imaxe do corpo sexa operativa, non chega coa simple contemplación, senón que outro suxeito valida este achádego. Necesítase dun aceno, unha mirada, un asentimento por parte de algún outro que valide este recoñecemento que o neno fai de si mesmo. E isto é moi importante, porque entonces hai un elemento que se necesita de fora. Non chega con un véndose a si mesmo, con ese neno que se ve, senón que hai outra cousa que necesita interverse. Hai un outro simbólico que necesita intervir, operar para que isto funcione. E se non hai este segundo elemento, esta intervención, non se produce o éxtase, o xúbilo, digamos, o disfrute de saberse un eu. Isto é un like nunha rede social. Esta mirada é o like reducido, logo veremos,
con problemas, pero no fondo é iso que se busca na rede social. A validación de que eso que eu mostro aí diante como imaxe son eu, de que eu puidera ser eso. De que sí, de que acerto presentándome en unha pequena historia, neste selfie, nesta captura, de que eso corresponde realmente a miña identidade. Vamos a falar un pouco do simbólico. Entón, o simbólico de Lacan non ten que ver co símbolo, ten que ver co significante. O mellor hai unha mala elección de Lacan na palabra, pero non ten que ver co símbolo, non? Peirce, isto evidentemente só a vos, distingue tres tipos de signos. Se a relación é material, o signo é un icono, unha fotografía de alguén, unha estatua, por exemplo, unha representación de alguén. Se a relación é contigua, o signo é un índice, unha pegada na area apunta a presencia de alguén, o fume que sae dunha fogueira apunta a presencia de alguén, e se a relación é convencional de Peirce, o signo é un símbolo. Lacan non fala do símbolo, non lle interesa o símbolo, non lle interesa o significante. El relé a Saussure e a Jacobson e créase a súa peculiar lingüística. El fala de lingüistería. A miña é unha lingüistería, non? Unha das críticas que se lle fai a Lacan, bueno, hai 2 días falando cun colega, é o emprego de elementos que proveñen de outras disciplinas, o seu estilo, o seu xeito, non? Este era un amigo matemático e me dicía, pero es que cando se pon a falar de matemáticas, o que está facendo non ten ningún valor matemático, son cousas... Digo, non, el fai o uso que lle interesa para iluminar a psicoanálise, non? E coa lingüística pasa algo parecido. Cal é a principal transformación que fai da lingüística de Saussure? Pois que invirte significado e significante e dalle prevalencia ao significante. O significado para Lacan está en errancia. É algo que se produce de vez en cando. Hai efectos de significación, pero en principio está en errancia. Este exemplo que poño habitualmente, o significante pai quere dicir absolutamente algo distinto para cada un de nós. Non se pode ir a buscar un diccionario que é un pai. Non, iso non recolle o que significa realmente un pai, sino que cada un de nós temos a nosa versión do que quere dicir esa palabra. Os significantes de Lacan remiten os uns aos outros, se queremos de maneira, en principio, sin pausa. Derrida isto chamalle diferir, penso, e de vez en cando se produce un efecto de significación que detén esa cadena significante. Entón, o símbolo de Lacan fai referencia á palabra, a linguaxe pensada como conxunto de significante. Pensemos que esta fase de Lacan, se ten unha primeira fase na que está lendo a Freud máis cerca dos textos freudianos, se queremos, ou de certo freudismo dos complexos, agora é o estructuralismo o que entra, non? Estamos nos anos 60. Lévi-Strauss, sobre todo, ten unha influencia tremenda sobre el, e el empeza a pensar o inconsciente como unha rede de significantes interconectados, donde cada unha das cousas que xogan nese inconsciente só ten valor en relación aos outros. É unha estructura, é unha estructura. É cando, nesta época, cando Lacan sostén o inconsciente está estructurado como unha linguaxe. Esta frase famosa quere dicir que no fondo estamos dominados por unha rede significante que xoga un pouco libremente, e xoga con nós, por suposto, de palabras, de frases que foron ditas, que tiveron certo impacto, que se depositaron e que condicionan a nosa maneira de estar no mundo. Bueno, son moi típicos os descubrimentos durante un análise de oracións, palabras, frases que marcan a historia do suxeito. Por exemplo, ti non vales nada, absolutamente inocente, pronunciado nun contexto inofensivo,
pois deposítase no inconsciente de maneira que os efectos deso acaban sendo, se eu non valgo nada, non teño nada que pedirlle a todas e cada unha das parellas polas que me vou desplazando na vida como partener. Non sei se entendedes, hai un xogo donde esos significantes se depositan cun significado que condiciona a existencia do suxeito. O paciente que di nunha sesión que el sempre foi o payaso da familia. E en principio eso non está mal, facer rir a familia, pero eso se depositou polo lado de que non podo facer outra cousa que facer rir a miña familia. Eso xa máis problemático. Si tú estás obligado a estar facendo rir todos os días a tua familia sin tomarte en serio o que queres facer, eso xa é máis problemático. O inconsciente estructurado como unha linguaxe. E aquí a psicoanálise busca atopar as claves interpretativas, os significantes principais, que Lacan chama significantes amo, que nos permitirían entender como está organizado o discurso de un suxeito. Prometo que logo volverei ao tema da charla, pero necesito lanzar estas pequenas ferramentas para logo darlle algo de sentido á hipótese que eu lanzo, non hipótese a discutir. Outra frase, non sexas burro, non sexas burro se acaba convertindo en teño que ser o máis chapón da clase, coa mortificación que eso pode producir levado ao extremo. A frase paterna, pero es burro, non sexas burro, e eso parece maxia, pero evidentemente non o é. Hai un efecto, por determinados motivos destas frases recortadas, que é traumático, que provoca trauma. Lacan fala, retomando o Freud a interpretación dos soños, da condensación e o desplazamento que se xoga entre os significantes, el fala de metáfora e metonimia, destas operacións que se xogan un pouco a costa do suxeito, a costa do suxeito. E outro dos elementos que necesito introducir é que no rexistro do simbólico, que é do que estamos falando agora, Lacan pensa a noción do desexo, o desexo. Que é o desexo? O desexo é aquilo que xira en torno a unha falta, algo que lle falta ao suxeito, un obxecto que falta. Lacan define así o suxeito, el o escribe cunha S tachada, cunha barra, para dicirlle que hai algo que lle falta. É un suxeito barrado, non é un suxeito completado. Eu podería pensar, si no imaginario, este sería o suxeito do imaginario, en certo sentido. Un eu que se pensa como completo, no rexistro do simbólico, temos un suxeito que está barrado, falta de algo. Está caracterizado por un elemento que lle falta, que esencialmente persigue. Agora ben, que lle falte algo non é negativo, nin moito menos. Non é unha carencia. É o que o move a vivir. Que nos falte algo sempre é o que nos pon en movimento, o que nos leva a buscar, insistir, intentar, fallar dunha mellor maneira, repetir dunha mellor maneira. Non se trata de algo negativo, dunha concepción pesimista, ao revés. En certo sentido, é o que preserva a liberdade do suxeito para poder seguir buscando. Entón, o desexo xógase no rexistro do simbólico porque se sitúa entre as liñas do discurso do suxeito. Porque só se pode cernir como resultado dunha certa interpretación. Non é algo que se poida concretar nun obxecto visual aí diante. Podedes ir pensando que sucede nas redes sociais, que sucede no selfie, algo que se poida atrapar dunha vez para todas, senón é algo ao redor da que damos voltas, ao redor do que xiramos. Por certo, a idea é que fale como 45 minutos, aproximadamente. Bueno, 45, 50, por aí. Vale. Entón, o desexo xira e dá voltas en torno a certo obxecto que está ausente, pero non a mala maneira. Non cunha vivencia dramática de carezco de algo, son un ser carente. Eres un ser en falta, pero eso non é ningún problema.
E o obxecto do desexo, en realidade, non está aí diante, como aquilo cara o que buscamos, como aquilo que miramos, sino que está por detrás, di Lacan, como un obxecto que nos causa o desexo, que nos causa este movimento, como unha forza que nos pon en marcha para movernos na vida. O desexo non se pode imaginarizar, ou, dito de outra forma, calquera imaginarización falla. Non é un coche, non é unha segunda vivenda, non é exactamente un ideal de vida, é algo que sí pode tocar certos elementos diso, pero non se esgota, ni moito menos nese asunto. O desexo ten un elemento que apunta á insatisfacción, pero non da mala maneira. Non da mala maneira. Ao revés, é unha insatisfacción positiva, é dicir, non se pode colmar, non se pode colmar. Non se trata de que entón, como propón o budismo e un Schopenhauer, se o desexo é unha forza incesante que nunca se pode satisfacer, pois a estrategia é a renuncia, a serenidade, a meditación, suprimilo. Non se trata diso. Se trata de saber facer con esa falta. Ben, Lacan formaliza esta cuestión do obxecto causa do desexo no Seminario 10, en especial sobre a angustia, fálanos de 4 obxectos, o seno, as feces, a voz e a mirada. E seguramente o obxecto mirada é o obxecto que nos interesaría a día de hoxe nesta charla para pensar as cuestións do selfie e un pouco das redes sociais, non? Pero non vou ir tanto por ese lado, non? Pero bueno. Os pacientes falan nunha sesión, dan voltas no discurso en torno a algo que nunca remata de ser dito. E isto é o obxecto que causa o seu desexo. É unha especie de oco no discurso, algo sobre o que se dá voltas. Ben, o paso do imaginario simbólico, da psicoanálise pensada como operando no imaginario, a psicoanálise pensada como operando sobre o simbólico, se pode traducir de diferentes maneiras para un psicoanalista. Por exemplo, a transferencia. Xa non se trata tanto de que ese que está aí diante, que o analista encarna a mamá ou a papá, ou as figuras de referencia, como pensaba Freud, que se debe prestar a encarnar aquelas persoas coas que o suxeito ten problema, senón que agora o analista encarna unha certa suposición de saber. E outra cousa, refírese máis á naturaleza significante da linguaxe. Hai unha suposición de que o analizante pensa que o analista sabe sobre o que lle pasa. O analista sabe, sobre todo, que prestándose o dispositivo analítico se pode aclarar algo sobre o desexo dese suxeito. Entonces, sabe que empregando a asociación libre se pode chegar a este significante sabe, non? Quero dicir que a transferencia deixa de ser unha relación imaginaria para pasar a ser o sostemento dun analista como aquel que sabe sobre o suxeito. Os complexos son reinterpretados. Donde antes estaba o complexo de Edipo, agora están os problemas dun suxeito co seu propio desexo e os líos que se monta co seu desexo, as barreiras que pon o seu desexo, aquilo que realmente o satisfaría un pouco na vida. En realidade, a queixa sobre mamá e papá permitíalle a un suxeito non ter que afrontar o que quere facer coa súa existencia, en certo sentido. Digamos que, ademais dun nacemento biolóxico e un nacemento no imaginario, de gañar unha certa identidade, ten que haber un nacemento simbólico, que é responder á pregunta: que quero facer coa miña vida? E aquí é onde estaríamos no rexistro do simbólico, para Lacan. Que vamos a dicir despois?
que este paso non se dá na actualidade. E que a contemporaneidade sitúanos, péchanos no imaginario sin que se abra a posibilidade de preguntarse que quere un suxeito nesta outra orde. Non? Logo volverei sobre isto. Estou facendo, creo que, spoiler, se chama agora. Entón, a psicoanálise desta época máis estructuralista, na que o significante domina a ensinanza de Lacan, basease de que hai que atopar a lóxica do inconsciente para poder descifrar os síntomas dos que se queixa o paciente. Un síntoma para un psicoanalista é calquera cousa da que se queixe un suxeito, non é un catálogo que se poida atopar nun manual diagnóstico. O síntoma é algo que provoca unha queixa, un malestar, un sufrimento, e Lacan pensa que é necesario interpretar ese síntoma, darlle algo de sentido para que se desfaga. Non sei, si unha dermatite é un trastorno da pel, está claro que sí, pero o momento no que aparece, para quen se fai, en que situación se empeora, xa non é só un trastorno da pel. Hai outras situacións que están aí influindo, non? Ben, entón, a psicoanálise desta época cree no inconsciente como o lugar de desciframento onde se podería atopar sentido para os síntomas e desfacelos para que non provoquen tanto sufrimento. Agora ben, o propio Lacan se dá conta de que hai algo que falla, digamos, nesta concepción. Non é que de un día para outro diga apareceu o real, sino que el pouco a pouco na súa ensinanza vese acompañado por unha pregunta acerca de outra cousa máis masiva. Si había certas frases que marcaron a historia do suxeito, pero por que esas e non outras? Ten que haber algo máis sólido que fixo que se depositaran esos significantes. Payaso. Sí, está aí, pero por que ese e non outros moitos dos que se dixeron? Incluso en situacións máis violentas, familiares, ou que lembra moito máis o suxeito. Non? E é aquí onde comeza a falar un pouco do real, como outro rexistro sobre o que se sostén este simbólico do que acabamos de falar. Do real, realmente, na hipótese que vou lanzar despois, non é que me xogue non penso que sexa necesario dicir moitas cousas, entendo que Rosa vai falar tamén bastante sobre isto, pero lanzo algunha noción por aí para manexarnos. Si pensamos a estruturación da psique de Freud como o eu, o supereu barra ideal do eu, quero dicir, o supereu, supereu que non ten só a cara de censura, de interiorización da autoridade, sino que tamén ten a cara de ideal, e despois faltanos nesta película o elo, a pulsión. Hai certo paralelismo co que nos propón Lacan, imaginario, simbólico e real. Entón, gracias a Zizek circulan estas nocións nas humanidades, en comunicación, en as facultades de arte. Hai que agradecer unha das cousas que xogan nese inconsciente só ten valor en relación aos outros. É unha estructura, É cando, nesta época, cando Lacan sostén o inconsciente está estructurado como unha linguaxe. Esta frase famosa quere dicir que, no fondo, estamos dominados por unha rede significante que xoga un pouco libremente, e xoga con nós, por suposto, de palabras, de frases que foron ditas, que tiveron certo impacto, que se depositaron e que condicionan a nosa maneira de estar no mundo. Son moi típicos os descubrimentos durante un análise de oracións, palabras, frases que marcan a historia do suxeito. Por exemplo, ti non vales nada,
absolutamente inocente, pronunciado nun contexto inofensivo, pois deposítase no inconsciente de maneira que os efectos deso acaban sendo, se eu non valgo nada, non teño nada que pedirlle a todas e cada unha das parellas polas que me vou desplazando na vida como partener. Non sei se entendedes, hai un xogo donde esos significantes se depositan cun significado que condiciona a existencia do suxeito. O paciente que di nunha sesión que el sempre foi o payaso da familia. E en principio eso non está mal, facer rir a familia, pero eso se depositou polo lado de que non podo facer outra cousa que facer rir a miña familia. Eso é máis problemático. Si tú estás obligado a estar facendo rir todos os días a túa familia sin tomarte en serio o que queres facer, eso xa é máis problemático. O inconsciente estructurado como unha linguaxe. E aquí a psicoanálise busca atopar as claves interpretativas, os significantes principais, que Lacan chama significantes amo, que nos permitirían entender como está organizado o discurso de un suxeito. Prometo que logo volverei ao tema da charla, pero necesito lanzar estas pequenas ferramentas para logo darlle algo de sentido á hipótese que eu lanzo, non hipótese a discutir. Outra frase, non sexas burro. Non sexas burro se acaba convertindo en teño que ser o máis chapón da clase. Coa mortificación que eso pode producir levado ao extremo. A frase paterna, pero es burro, non sexas burro. E iso parece maxia, pero evidentemente non o é. Hai un efecto, por determinados motivos destas frases recortadas, que é traumático, que provoca trauma. Lacan fala, retomando o Freud a interpretación dos soños, da condensación e o desplazamento que se xoga entre os significantes, el fala de metáfora e metonimia, destas operacións que se xogan un pouco a costa do suxeito, a costa do suxeito. E outro dos elementos que necesito introducir é que no rexistro do simbólico, que é do que estamos falando agora, Lacan pensa a noción do desexo, o desexo. Que é o desexo? O desexo é aquilo que xira en torno a unha falta, algo que lle falta ao suxeito, un obxecto que falta. Lacan define así o suxeito, el o escribe cunha S tachada, cunha barra, para dicirlle que hai algo que lle falta. É un suxeito barrado, non é un suxeito completo, completado. Eu podería pensar, si no imaginario, este sería o suxeito do imaginario, en certo sentido. Un eu que se pensa como completo, no rexistro do simbólico, temos un suxeito que está barrado, falta de algo. Está caracterizado por un elemento que lle falta, que esencialmente persigue. Agora ben, que lle falte algo non é negativo, nin moito menos. Non é unha carencia. É o que o move a vivir. Que nos falte algo sempre é o que nos pon en movimento, o que nos leva a buscar, insistir, intentar, fallar dunha mellor maneira, repetir dunha mellor maneira. Non se trata de algo negativo, dunha concepción pesimista, ao revés. En certo sentido, é o que preserva a liberdade do suxeito para poder seguir buscando. Entón, o desexo xógase no rexistro do simbólico porque se sitúa entre as liñas do discurso do suxeito. Porque só se pode cernir como resultado dunha certa interpretación. Non é algo que se poida concretar nun obxecto visual aí diante. Podedes ir pensando que sucede nas redes sociais, que sucede no selfie, algo que se poida atrapar dunha vez para todas, senón é algo ao redor da que damos voltas, ao redor do que xiramos. Por certo, a idea é que fale como 45 minutos, aproximadamente. Bueno, 45, 50, por aí. Vale. Entón, o desexo xira e dá voltas en torno a certo obxecto que está ausente, pero non a mala maneira. Non cunha vivencia dramática de carezco de algo, son un ser carente.
No? Eres un ser en falta, pero eso non é ningún problema. E o obxecto do desexo en realidade non está aí diante como aquilo cara o que buscamos, como aquilo que miramos, sino que está por detrás, di Lacan, como un obxecto que nos causa o desexo, que nos causa este movimento, como unha forza que nos pon en marcha para movernos na vida. O desexo non se pode imaginarizar, ou dito de outra forma, calquera imaginarización falla. Non é un coche, non é unha segunda vivenda, non é exactamente un ideal de vida, é algo que sí pode tocar certos elementos diso, pero non se esgota, ni moito menos nese asunto. O desexo ten un elemento que apunta á insatisfacción, pero non da mala maneira. Non da mala maneira. Ao revés, é unha insatisfacción positiva. É dicir, non se pode colmar. Non se pode colmar. Non se trata de que entón, como propón o budismo e un Schopenhauer, se o desexo é unha forza incesante que nunca se pode satisfacer, pois a estrategia é a renuncia, a serenidade, a meditación, suprimilo. Non se trata diso, se trata de saber facer con esa falta. Ben, Lacan formaliza esta cuestión do obxecto causa do desexo no Seminario 10, en especial sobre a angustia, fálanos de 4 obxectos, o seno, as feces, a voz e a mirada. E seguramente o obxecto mirada é o obxecto que nos interesaría a día de hoxe nesta charla para pensar as cuestións do selfie e un pouco das redes sociais, non? Pero non vou ir tanto por ese lado, non? Pero bueno. Os pacientes falan nunha sesión, dan voltas no discurso en torno a algo que nunca remata de ser dito. E isto é o obxecto que causa o seu desexo. É unha especie de oco no discurso, algo sobre o que se dá voltas. Ben, o paso do imaginario simbólico, da psicoanálise pensada como operando no imaginario, a psicoanálise pensada como operando sobre o simbólico, se pode traducir de diferentes maneiras para un psicoanalista. Por exemplo, a transferencia. Xa non se trata tanto de que ese que está aí diante, que o analista encarna a mamá ou a papá, ou as figuras de referencia, como pensaba Freud, que se debe prestar a encarnar aquelas persoas coas que o suxeito ten problema, senón que agora o analista encarna unha certa suposición de saber. E outra cousa, refírese máis á naturaleza significante da linguaxe. Hai unha suposición de que o analizante pensa que o analista sabe sobre o que lle pasa. O analista sabe, sobre todo, que prestándose o dispositivo analítico se pode aclarar algo sobre o desexo dese suxeito. Entonces, sabe que empregando a asociación libre se pode chegar a este significante sabe. ¿No? Quero dicir que a transferencia deixa de ser unha relación imaginaria para pasar a ser o sostemento dun analista como aquel que sabe sobre o suxeito. Os complexos son reinterpretados. Donde antes estaba o complexo de Edipo, agora están os problemas dun suxeito co seu propio desexo. E os líos que se monta co seu desexo, as barreiras que pon o seu desexo, aquilo que realmente o satisfaría un pouco na vida. En realidade, a queixa sobre mamá e papá permitíalle a un suxeito non ter que afrontar o que quere facer coa súa existencia, en certo sentido. Digamos que, ademais dun nacemento biolóxico, e un nacemento no imaginario, de gañar unha certa identidade, ten que haber un nacemento simbólico, que é responder á pregunta que quero facer coa miña vida. E aquí é onde estaríamos no rexistro do simbólico, para Lacan.
que vamos a dicir despois? Que este paso non se dá na actualidade. E que a contemporaneidade sitúanos, péchanos no imaginario sin que se abra a posibilidade de preguntarse que quere un suxeito nesta outra orde. Non? Logo volverei sobre isto. Estou facendo, creo que, spoiler, se chama agora. Entón, a psicoanálise desta época máis estructuralista, na que o significante domina a ensinanza de Lacan, basease de que hai que atopar a lóxica do inconsciente para poder descifrar os síntomas dos que se queixa o paciente. Un síntoma para un psicoanalista é calquera cousa da que se queixe un suxeito, non é un catálogo que se poida atopar nun manual diagnóstico. O síntoma é algo que provoca unha queixa, un malestar, un sufrimento, e Lacan pensa que é necesario interpretar ese síntoma, darlle algo de sentido para que se desfaga. Non sei, si unha dermatite é un trastorno da pel, está claro que sí, pero o momento no que aparece, para quen se fai, en que situación se empeora, xa non é só un trastorno da pel. Hai outras situacións que están aí influindo, non? Ben, entón, a psicoanálise desta época cree no inconsciente como o lugar de desciframento onde se podería atopar sentido para os síntomas e desfacelos para que non provoquen tanto sufrimento. Agora ben, o propio Lacan se dá conta de que hai algo que falla, digamos, nesta concepción. Non é que de un día para outro diga apareceu o real, sino que el pouco a pouco na súa ensinanza vese acompañado por unha pregunta acerca de outra cousa máis masiva. Si había certas frases que marcaron a historia do suxeito, pero por que esas e non outras? Ten que haber algo máis sólido que fixo que se depositaran esos significantes. Payaso. Sí, está aí, pero por que ese e non outros moitos dos que se dixeron? Incluso en situacións máis violentas, familiares, ou que lembra moito máis o suxeito. Non? E é aquí onde comeza a falar un pouco do real, como outro rexistro sobre o que se sostén este simbólico do que acabamos de falar. Do real, realmente, na hipótese que vou lanzar despois, non é que me xogue non penso que sexa necesario dicir moitas cousas, entendo que Rosa vai falar tamén bastante sobre isto, pero lanzo algunha noción por aí para manexarnos. Si pensamos a estruturación da psique de Freud como o eu, o supereu barra ideal do eu, quero dicir, o supereu, supereu que non ten só a cara de censura, de interiorización da autoridade, sino que tamén ten a cara de ideal, e despois faltanos nesta película o elo, a pulsión. Hai certo paralelismo co que nos propón Lacan, imaginario, simbólico e real. Entón, gracias a Zizek circulan estas nocións nas humanidades, en comunicación, en as facultades de arte. Hai que agradecerlle que estas tres categorías circulen por aí adiante. O que sucede, e é certo que normalmente, que se di sobre o real? Se di que o real é o imposible. É o imposible. O problema está que o real se manifesta como un imposible no discurso, na palabra, como algo que queda máis alá da palabra. Pero eso non quere dicir que sexa un simple baleiro, un oco, que sexa un vacío, O revés, seguramente é o máis sustantivo dun suxeito. É a maneira na que ten os pés postos na realidade, no sentido habitual, é a maneira, diría Lacan, como goza un suxeito.
é a maneira de estar no mundo dese suxeito, pero o máis sustantivo, que na palabra sexa difícil de cernir, non quere dicir que non teña unha presencia masiva, sólida. E Lacan emprega, por exemplo, a palabra da tradición filosófica, sustancia. Sustancia. É algo que se sostén a sí mesmo, que non necesita de outra cousa para subsistir. Entón, así non hai que agradecerlle que nos leve a pensar que o real é o imposible no discurso, porque está esta outra contracara, é o imposible no discurso, pero é o máis interior, o máis presente, o que máis se repite e o que máis ocupa, digamos, o que máis explica a vida do suxeito. É o peculiar equilibrio ou desequilibrio pulsional dun suxeito, como el fai no mundo, se queremos. E para Lacan o suxeito é pensado como unha defensa frente ao seu propio real. O estilo de real, o suxeito é o estilo de defensa de cada un frente a algo que levamos inscrito, se queredes, no propio corpo. Un corpo non pensado como un organismo, non pensado como un cerebro, por suposto, nin como un código xenético, un corpo como un tipo de rexistro de certas vivencias traumáticas que quedaron marcando ese corpo, ¿no? Que recortaron ese corpo, ¿no? Lacan ten unha metáfora moi bonita, di, somos como unha especie de carroña sobre a que descende o baño da linguaxe e de aí resulta un corpo que se goza. Do corpo só accedemos a través do goce. Agora vou falar un pouco do goce, esta outra noción que se movería neste rexistro do real. Freud, en máis alá do principio do placer, conclúe que o suxeito neurótico non está resido polo principio de placer, rectificándose a sí mesmo, senón por unha compulsión á repetición que nomea como pulsión de morte. Unha certa autodestrucción que lle provoca ao suxeito unha satisfacción non por inconsciente, menos presente. No? Hai unha expresión vulgar moi ilustrativa, o gustirrinín no sufrimento. Eso é o goce. Vostede se queixa, pero non deixa de disfrutar a nivel de inconsciente. Sufrindo, pero non deixa de disfrutar. Es que mamá non sei que, sí, pero todos os domingos hai que ir a comer a casa de mamá. Sempre acabamos discutindo e liando a parda, pero hai que volver ali. Hai unha satisfacción aí velada para o suxeito que se repite, ¿no? Que se repite. Lacan di, o suxeito é sempre feliz, incluso no maior dos sufrimentos. Hai algo que busca, e Freud xa nomeaba isto, ¿no? Pois Lacan traduce esta compulsión a repetición de Freud co seu concepto de goce, jouissance. Hai algo da pulsión que se satisface a costa do suxeito. Vale. Bueno, ben, quedaría a comentar que sucede entón cunha psicoanálise. Pois unha psicoanálise entón vai a ver como se pode operar con isto masivo do suxeito que non cede tan facilmente, que non é tan interpretable, que a base de sentido non se desfai. Que se pode facer co real dun suxeito? A ciencia, por exemplo, pretende operar sin suxeito, é dicir, sin simbólico no sentido no que estamos falando, e sin real, sin imposible. A ciencia pretende dicirnos que todo é posible e que a través dos medicamentos, da educación, da domesticación, do coñecemento, se pode suprimir isto real que levamos cada un de nós inscrito no corpo. Vale. Se trataría, ¿no? Con isto termino o primeiro bloque, de inventar unha nova solución, un novo reequilibrio pulsional para o suxeito para que cambie algo dese sufrimento que se repite, ¿no? Miller, comentaba antes Enrique, fala de facer un esforzo de poesía, inventar algo, crear algo novo, reacomodarse con respecto a isto imposible que non vai cambiar moito, pero se vai a poder operar un pouco sobre iso. Ben, segundo bloque, do Edipo Selfie.
Entón, a hipótesis que se sostén, que veño un pouco a compartir e a discutir, espero que logo podamos falar sobre isto, é que o suxeito atrapado no selfie incesante, na autocaptura incesante, feita para a autoexposición na imaxe, operación que aquí tomo como sinónima de construir un perfil nunha rede social. Un perfil nunha rede social sería un selfie, solo que hai palabras, pero non é un uso simbólico da palabra, é un uso imaginario. O rexistro que domina aí é o imaginario. É un suxeito que está atrapado na petición constante de recoñecemento simbólico. É alguén, ese neno que estaría mirando a ver se hai alguén que lle di que sí, continuamente. Eu me expoño, creo un perfil, creo unha imaxe, saco esta captura de mí mesmo, pero necesito que alguén valide cun like ou un dislike isto que eu estou amosando. Buscar a validación desta imaxe, desta historia que eu conto, desta experiencia, desta vivencia, destos gustos, calquera cousa sirve. Se trata de recibir un xesto de recoñecemento que lle diga que sí, que el pode ser eso, que el pon aí diante, e que está moi ben, que se consinta, que se autorice, que se exprese simpatía por eso que se amosa. O contrario do que teorizan, por exemplo, Sherry Tuckle, que ten pensado moito sobre estas cuestións, sabedes que é unha profe do MIT, psicóloga, que fala moitísimo de comunicación. Ela estivo en París nos anos 80, con Deleuze, con Guattari, Foucault, Lacan. Ten un libro que se chama A vida na pantalla, a construcción da identidade na era de Internet, do ano 95. Un pouco en desplazamento o que formula esta autora, ou o que di Christopher Lasch, nun clásico que é A cultura do narcisismo, de 1979, o narcisismo do que estamos falando non sería un proceso de autoengorde do eu. Por qué? Porque aquí se presupón que hai un eu maduro, constituído, branco, san, racional, heterosexual, que vai ao mercado das identidades a simplemente hincharse. Facerse surfer, crudívoro, budista, practicante de esgrima, corredor de bolsa, o que queirades, para hincharse. Para hincharse. Un eu que xa está formado, non? É un pouco o neoliberalismo. Unha vez que un suxeito é adulto, é responsabilizado de conseguir progresar, ter un éxito profesional. Entón, habería un eu pechado que busca progresar. Non é esta a tese que estou defendendo. O que estou defendendo é que se trata dun eu absolutamente precario, que non está cerrado, coa constante ameaza de desfacerse, que necesita desta operación. Non? É un análogo do que dicíamos cando falábamos da constitución da nosa imaxe no espello. O neoliberalismo dinos que unha vez pasado polos procesos de maduración, cunha formación, cunha serie de estrategias de marketing interiorizadas e de autopromoción, o único que nos queda é facernos atractivos, orixinais, ter un certo risco, unha certa rebeldía, non? Sabes que rebeldía é a palabra que máis se utilizou Albise na campaña, pseudo-campaña electoral, porque non fan falta campañas electorais. Entón, unha certa seducción, non? Un eu que xa está constituído e busca isto. Penso que non hai que deixarse enganar. Por moito que se sorría no selfie, a contracara é unha precariedade absoluta. E esa dependencia total de que alguén veña a validar eso. O que se vende como unha autonomía, un júbilo, unha éxtase de que guapo saio nesta fotografía, no fondo é un eu sin pechar, que se pode desmoronar. É un eu que está aberto, aínda por constituirse. E non acude ás redes sociais ou ao selfie como unha especie de luxo no que darse algo máis de brillo, senón que, se non recibe esa validación dende o exterior, non se sostén, se cae. Por suposto, en toda esta operación opera o engano
de que un suxeito se pode reducir o seu eu, aquilo que el autodetermina, non? É un principio falsamente democrático, diríamos. Eu podo escoller todo o que eu son. Se eleva a elección, non? O absoluto. Eu son a perspectiva que eu escollo de min é o que eu son. Radicalmente falso. Para a psicoanálise é radicalmente falso. A esfera do eu é a esfera do descoñecemento. Por iso dicía antes que sin ser algo do ficticio ten algo do descoñecemento. É paranoico pensar que a imaxe que un dá a ver é o que lé. E aquí se aspira a reducir a identidade do suxeito a aquilo que está dando a ver. O que ele escolla, a todos os niveis, orientación sexual, gustos, deportes, hobbies, maneiras de pasar o tempo libre. A exposición permanente repetida ata a saciedade do corpo, corpos operados, retocados, hinchados, deformados, terribles, no fondo. É moi estreita a barreira entre a beleza e a desfeita. Pouco fai falta estar nas redes sociais para saber que límite moi fino hai entre o que é estéticamente atractivo e de repente pasarse a barbarie. Obedece no fondo a intentar captar na imaxe a identidade, pero é unha operación condenada ao fracaso. Por iso se repite unha e outra vez. Son como intentos constantes de captar do suxeito por captarse a si mesmo na imaxe, pero non se pode, porque un suxeito non é solo a imaxe, non é solo o seu eu. A exposición das historias, dos gustos, das preferencias nun perfil obedece a esta lógica imaginaria de atopar a propia identidade nun recoñecemento mínimo e superficial dun outro, deixando de lado o que ten que ver co desexo. Non hai ningunha pregunta polo desexo, polo menos non como estou intentando presentar para a psicoanálise. Nunca se dá o salto ao plano da pregunta que quero? E sobre todo, a pregunta relacionada con esta, que quere o outro de min? O desexo para Lacan pensa a partir da dialéctica do amo e do esclavo en Hegel. E pensa como un xogo de resposta que lugar ocupo eu para outro. Porque no que estamos vendo, a resposta a esa pregunta é simplemente quere que brille, que saia guapo, que seduzca, pero non é unha verdadeira pregunta. Na rede social non se pregunta realmente que quere ese suxeito, senón que son unha serie de prácticas, de maniobras, de cirurxía plástica, se queredes, sería unha boa metáfora, que ocurren nun nivel moi por encima. Por outro lado, o recoñecemento que se pide se reduce ao mínimo. É un sí ou un non. Non se está pedindo opinión, en absoluto. Se trata de decir like ou dislike. Non se trata de que o suxeito que se manifesta aí estea pedindo unha opinión, simplemente que lle digan que sí, que o validen. É unha constitución da identidade precaria, na medida que para poder sair adiante se necesita un recoñecemento dun outro, un recoñecemento que non está garantido e que pode cambiar de dirección de maneira non controlable. E sobre todo é precaria porque non hai recursos para compensar a falta deste recoñecemento. Alguén que recibe likes, no momento en que empeza a recibir dislike, parece que queda sin recursos para compensar ese non recoñecemento. Isto converte os seus contemporáneos en sucesións deslavazadas de intensidades, experiencias, relatos, vivencias no fondo todas homoxéneas, pero que necesitan ser renovadas e sustituídas de maneira constante a ver se agora atrapo algo do que eu son. A un selfie sucede outro e outro e outro e outro. E penso que en parte, ao mellor isto é a discutir, eu non consumo moita prensa, non hai tempo, pero esta confesión así, ademais gravada, de vez en cando leo o Marca para ver os resultados futbolísticos. E hai unha cosa que me está chamando moito a atención, bueno, sabes que está todo enlazado, non? De repente empezas vendo o Celta e acabas
nos futbolistas e as parellas dos futbolistas en Bahamas facéndose unha foto, é o máis habitual, e hai outra cosa que me chama moito a atención, son os suicidios. Debería haber unha sección na Marca que fora quen se suicidou hoxe, porque todos os días sale alguén, sale un episodio, non? E, bueno, vos, dende a comunicación, a min chama moito a atención que o tratamento é desapareceu tal persoa sin máis, acompañado en ocasións por unha breve mensaxe que é como botan de menos as persoas que lles faltan. Sei que é unha cuestión delicada, pero refírome, por que hai esta avalancha? Podería ser que esta avalancha se debe a que alguén que depende en extremo deste recoñecemento, no momento en que a cousa non funciona e perde algo deste brillo, hai unha especie de desmoronamento total do suxeito. Hai unha especie de caída total. Non hai outro rexistro do desexo, do que quere facer coa súa existencia, que puidera compensar esta falta de validación. Ter unha mala película, un mal disco, que algo non funcione, unha mala época, pode levar a unha caída total. Este é un dos fenómenos que hai aí, que se podría pensar a partir do rexistro do imaginario de Lacan, e outro é o odio. O afecto que predomina nas redes sociais é o odio. Mais parecera que se está esperando a ocasión para inxuriar, para o insulto ao outro. Non é o amor precisamente o que predomina aí. Por qué? Porque evidentemente se estamos falando nun plano onde o que conta é eu e a miña imaxe e que o outro me valide, é o plano da rivalidade absoluta. O único que hai aí é a rivalidade. É ou ti ou eu, ou sí ou non. Non hai punto medio. E máis cun estilo no que as mensaxes quedan gravadas e non se poden borrar. Os insultos non se poden desfacer, quedan aí, inscritos. Entonces, esta especie de promoción do odio absoluta que hai nas redes un pouco tería que ver con isto, con que o que se está xogando. Se alguén depende da imaxe que ofrece e esa imaxe non é validada, calquera frase incendia o suxeito. Outro estilo de situacións traumáticas, menos drásticas que estas das que falamos, é cando o suxeito ten un encontro na súa vida no que se pon en xogo algo da orde do seu desexo. E entonces aquí o selfie non chega para dar unha resposta. Non chega para dar unha resposta. Si o queremos ver así, sería que aquilo que antes se xogaba no atravesamento do Edipo, pensado por Lacan como unha operación que ten que ver, non vou entrar en moita teoría, sabedes que Lacan nomea o Edipo súa forma peculiar, ou así, con guións, esta expresión, é unha función de introducción na linguaxe e no simbólico, chamo así, o nome do pai, non se refire a un pai biolóxico, nin nada que se lle pareza, unha función de introducción á linguaxe, así é como acaba el reinterpretando o Edipo. Parecese que aquí estamos máis acá deste Edipo, deste nome do pai, que lle daría un primeiro lugar ao suxeito a nivel do seu desexo. Un primeiro lugar que logo se modifica ao longo da vida. Estamos falando de operacións que teñen lugar máis acá. Un podería pensar que a adolescencia sería un momento no que se pon en xogo algo desta orde. Por que hoxe falamos de adolescentes con 40, 50, 60 anos? Justamente porque non salen do imaginario, non salen deste só das identificacións, do que dan a ver, da imaxe que pretenden construir, dun eu fabricado, sin chegar a preguntarse cal é a súa identidade a nivel do desexo. É unha especie de estar sometido á oferta social, que escollo do que me ofrece o outro social, fago a miña amalgama sintética sin chegar nunca a preguntarme realmente que pinto eu en toda esa historia, ou se hai algo diso que poida realmente respostar a miña pregunta singular.
Isto fai que cando non hai este recoñecemento non haxa nada para compensar o baleiro e se pase o acto de maneiras abruptas. Unha era esta dramática que falei antes, outra é o odio, outra é a depresión, digamos, como resolver esta cuestión se non se puxo en práctica outro rexistro. Ben, vou intentar ir acabando. Habería unha lectura política desta situación xa feita. Hai un autor francés que vos recomendo, Éric Sadin, que pensa a inteligencia artificial, redes sociais, a construcción do eu a día de hoxe. Ten un libro que se chama Era do individuo tirano, e el fala desta especie de tiranía do suxeito en todas as dimensións da súa vida, que se refire un pouco a autoconstruirse sin pretender pasar polo outro, que todo saia de un mesmo, non aceptar ningunha opinión, ningunha dialéctica acerca dos demais, senón nun proceso no que somos como mónadas, donde temos un omnipoder sobre o que nos sucede. Hai esta versión da tiranía, pero hai outra versión da tiranía que é a obriga do suxeito a estar en constante movimento, autorretrato, exposición, ideación, renovación, reinvención, porque senón parecerá que non ten ningún peso a súa identidade. E unha maniobra condenada ao fracaso. Por iso se repite, porque fracasa. Porque non é posible resolver aí nada. É imposible. Simplemente co plano do imaginario pensado como estamos describindo aquí, resolver algo do suxeito. Por que finalmente triunfou o imaginario? Poderíamos pensar que é a época do triunfo do imaginario. Non estamos na época da linguaxe, solo o empobrecemento sintáctico dos suxeitos sería un síntoma disto, claro, pero ademais diso, non estamos na época da linguaxe pensado como simbólico, porque o ordenamento patriarcal desmoronouse e no seu lugar non viu nada. Estamos no fluido, no líquido. Os lazos familiares, a identidade sexual, o arraigamento nun lugar, a pertenza a unha clase social, todo isto se desmoronou, con efectos, por suposto, liberadores, pero tamén con efectos ansiósenos, de unha certa incerteza de como conducir a propia existencia. Tampouco estamos na época do real, pensado como imposible, o límite, aquilo que non se pode saltar. Moi ao contrario, pensamos que todo é posible. Por exemplo, os discursos políticos que insisten nos límites teñeno moi complicado. Os discursos políticos que triunfan son aqueles que din que todo é posible, que sí, que existe a completude, que non hai que renunciar a nada. Non estamos nisto. A ciencia pensa que pode facer todo transparente, fotografiar a tristeza nun cerebro, e así. Estamos na época na que podemos atopar o desciframento do que é un suxeito no seu código xenético, incluso se é heterosexual ou homosexual, dependerá de algunha mutación xenética. Na época na que se pretende prolongar a vida despois da morte, entón, non é a época do real, do límite, de recoñecer que hai algo da orde do que non funciona, non? Lacan falaba do discurso do capitalismo como aquel que forclúe a castración. Ele enunciaba así. Forclúe precisamente o límite, o de que hai algo que non funciona. Obriga a pasar polo outro para saber algo dun mesmo. Esta non é a época. O selfie e as redes sociais permiten aforrarse o simbólico e o real. Permiten aforrarse o encontro corpo a corpo, que nos podería decepcionar. Os outros, o mellor se ducharon, pero cheiran mal, falan mal, non falan como esperábamos, teñen opinións distintas, e nun mundo dominado polo ideal de completude, o presencial decae. Incluso se aplaza indefinidamente o encontro real a favor do intercambio virtual. Estamos na época onde se pensa que poderemos deseñar un robot que nos sirva de parella de maneira perfecta, para non ter que lidiar con un ser humano. Na época na que a inteligencia artificial vai nos xestionar todo de maneira perfecta.
cando non hai inteligencia na inteligencia artificial, non hai ninguna inteligencia. Ata extremo, pois, de que é preferible a abstinencia antes que o risco de ter un mal encontro. E non só nun sentido sexual, sino en calquera encontro. Ante o risco de que algo decepcione no mundo real, diríamos, é mellor absterse, Fronte ao dictum lacaniano non hai relación sexual, hai algo imposible no encontro entre dous suxeitos que hai que asumir e hai que facer algo con iso. Incluso hai algo de imposible na relación dun co seu corpo, co seu propio corpo. A pornografía e as redes sociais, que son outra manifestación pornográfica, como dicía Enrique, a mí pareceme bastante máis porno Supervivientes e First Dates que non o porno a secas, bastante máis pornográfico. Sin embargo, hai uns restos que nos levan a pensar que é moito máis grave o que sucede a nivel da cosificación na pornografía, pero, bueno, en fin. Frente a isto, temos estas outras maniobras que nos din que sí, que é posible a relación completa, que podemos ser o león e a leona do documental do National Geographic despois de comer, copulando cunha certeza envidiable e absoluta, sin ningún tipo de dúbida, non saben como facer. Frente a isto, aquí hai un problema. A época pretende tratar o real do corpo co imaginario. E é unha operación que fracasa, inestable. Por todas estas cousas un pouco que vos mencionaba, non? Permite evitarse a pregunta polo propio desexo, estou concluindo, sostén a apariencia de que un suxeito se reduce ao seu eu, a un eu que pode escoller, unha identidade que eu chamo aquí de papel, como toda identidade, permite pensar que a identidade é algo que ten que ser brillante, interesante, de tendencia, sen preguntarse nada máis, permite sosterse, funcionan, as redes sociais funcionan, permiten sosterse os suxeitos sin salir de aí, non? Por debaixo do exhibicionismo deste dar a ver constante, o suxeito é comandado pola fragmentación insuturable do seu eu. Realmente non é el quen está mandando. Sutura, se hai algunha, se podería conseguir abrindo un espacio para preguntarse que quere outro de min, que lugar ocupo eu nesa pregunta, que quero facer eu, e non frente a un outro que simplemente se reduce a función de validarme, que haxa unha certa dialéctica, si queremos. Sutura vería abrindo espacio para preguntarse polo modo singular no que vivimos o noso corpo, no que habitamos o noso corpo. Ben, penso que o deixamos aquí. Ao final funme a hora. Alguén tiña que moderarme, eu necesito de un outro que interveña para iso. Abrimos agora unha quenda de preguntas e intervencións do público para a cuestión que queráis comentar. Hola, buen día. Primeramente, parabéns por esta exposición tan útil de un pensamento que eu calificaría de barroco como é o lacaniano. Desde logo, deberíamos convidarlo a unha clase das nosas para que os puxera con tanta claridade. Sempre hai problemas para explicar calquera registro. Dito isto, eu quería plantearlle un par de dúbidas. A primeira delas está relacionada con algo que se mencionou varias veces na súa exposición, que teño, perdón, a chuleta aquí no móvil. Bueno, o like, vostede o entendía inicialmente na súa exposición como búsqueda da validación simbólica. Logo me temo que foi variando un pouco ou foi matizando de algún xeito. O like, o meu modo de ver, forma parte do que se denomina en
bueno, este anglicismo un pouco insoportable, que, como dicía unha técnica de marketing na que solicito a validación pública, a quiescencia con respecto a algo en tanto susceptible de ser consumido. Esa é a definición final. E, bueno, cando digo consumible, digo tamén desexable, non en clave máis de psicanálise. A miña percepción, entonces, é que aí se nos emplaza no marco do espello. Vostede dicía inicialmente que se nos emplaza precisamente para sair de aí. Valide vostede que non me quedei na fase do espello e que podo prosperar como suxeto. Me temo que non, ou eu non o diría exactamente así, senón que nos emplaza ou nos condena a ubicarnos de un xeito permanente nese marco especular e non unha chamada trascendencia, insisto, porque esta forma de validación da que nos fala vostede e que estaría vinculada ao laic implica recoñecer máis que autorizar, que sería máis ben o papel da trascendencia. E, de feito, dice vostede máis adiante que a contemporaneidade nos pecha, nos encerra nesa gaiola do imaginario. Vostede finalmente fala do triunfo do imaginario, me temo que iría por este derroteiro. A segunda pregunta ten que ver máis ben coa cuestión ontoxenética, non máis que unha relación co ámbito reticular, por tanto, das redes sociais, con unha pregunta moi íntima, e vou a facer casi en clave familiar. Retomando a conexión con esa etiqueta un pouco lamentable que ha de emplazar alguén na posición de payaso. Ata que punto, bueno, estamos falando dun etiqueta identitaria e vostede o vinculaba de algún xeito ao real. Me pregunto se do que estamos falando é un efecto, un termo, unha etiqueta significante que ten un efecto placebo, por decirlo de un modo moi brusco, moi pouco articulado. É dicir, estamos falando de que alguén por esa vía, pregunto, busca o beneficio secundario, un beneficio secundario que é, creo que vostede o dixo así, a satisfacción da pulsión. Pero a pulsión se satisface porque Lacan nos enormes vericuetos que el deseña ou traza con respecto á pulsión nos dice que non ten obxecto, por lo tanto que se pode canalizar, que se pode sublimar, e esta é a parte quizás máis freudiana de Lacan, pero se non é así, se non se sublima, se non se canaliza, pesa o curso, está condenada a repetirse. Finalmente, entonces, a etiqueta esta un tanto corrosiva me daría un lugar nunha estructura, nun complexo, pregunto, pero moi precario. Ou é máis ben un escamoteo da pregunta da que tamén se falou no territorio do desexo, cal é o meu auténtico desexo? Aferrome a etiqueta e non me fago máis preguntas, váleme. É o sucedáneo máis cómodo. E, finalmente, a outra pregunta asociada é só se pode sair de aí con axuda terapéutica ou a propiciación de un proceso madurativo pode obrar o milagro da individuación, é dicir, sacarme desa etiqueta arrasadora. Vale. Bueno, grazas, Antía, polas túas preguntas. O mellor son moi optimista, penso que estamos moi de acordo nas cousas que dis, non?
Sí, o que quería dicir é que o like é un sucedáneo do simbólico. É un simbólico reducido, cómodo, donde non hai dialéctica, enfrontamento, preguntas, donde o outro solo figura como ese recoñecemento. E máis ou menos o que pretendía transmitir é que a travesía hacia o propio desexo solo se podía dar con outro tipo de outro simbólico que non é ese emplasto, digamos, ese like artificial. Dicías algo de que se busca máis recoñecer que autorizar. Aí non entendí moi ben, pero en realidade, a pesar de que outro é reducido á súa mínima expresión, se sigue necesitando de él, estructuralmente se necesita diso, non chega a consumir unha historia que ninguén ve ou unha foto que ninguén ve, iso sería outra cousa, e ao mesmo tempo é unha versión totalmente simplificada, entón non sirve para dar ese paso, esa travesía hacia outra cousa que non sexa un emplasto sin peso, diría eu, non? Un emplasto bastante frágil, non? Sobre a seguinte cuestión que comentabas, o curioso de isto que é un significante amo, non? Tomamos este exemplo de payaso, calquera, hai moitos outros, evidentemente, cada un leva os seus significantes amo, é que foron emitidos por eses parentes ou exes próximos sin ningunha intención vexatoria. É o suxeito sobre o que impactaron de maneira extrema. Igual hasta era un ambiente de broma, de festa, deixa de facer payasadas, pero isto demostra que, ademais do inconsciente construído con significantes, hai algo sobre o que foron a agarrar, que é o nivel da pulsión. Había algo, por que se escolleron estes e non outros? Non? Había algún elemento noutro nivel que fixo que se depositaran ben depositados. Non? Meteron os pés nese lodo, si queredes, ou nesa ciénaga do real, do goce da pulsión. E a partir de aí o que provocaron foi un condicionamento de como funciona ese suxeito na vida real. Non? O primeiro está claro que é identificalos, atopalos, localizalos. Máis que un efecto placebo, eu diría, e ten razón, por certo, que ao mesmo tempo confírenlle unha identidade ao suxeito coa que poder maniobrar na vida. Mala porque é sufrinte. E sería posible outra reinterpretación. Ese payaso se pode convertir nun, pois teño a virtude de facer rir a xente. Non nun solo podo facer rir a xente. Se podería resignificar en certo sentido. Entón, ao mesmo tempo que dan unha identidade simbólica ao suxeito, máis estable, demasiado estable, diríamos, demasiado fixa, que hai que deconstruir, mover, ver como se pode facer iso, teñen este lado sufrinte. Falabas algo da sublimación. A sublimación é unha salida posible, é unha maneira posible de facer coa pulsión que non debe ser desbotada. Non quere dicir que haxa solucións correctas, o catálogo de solucións correctas na psicoanálise, do mesmo tempo que tampouco se presupón que todo o mundo teña que pasar pola experiencia psicoanalítica. Cada un vai facendo como pode e busca solucións que pode, e hai moitas válidas para un suxeito. Agora ben, en ocasións, cando non hai maneira de separarse un pouco destos significantes, nin do modo de goce que está por debaixo que o sostén, pois toca recurrir a buscar axuda, non? Non necesariamente, tampouco é unha cuestión dramática, é dicir, mellor que estar sufrindo e repetindo sempre o mesmo, pois un pide un pouco de axuda e busca como salir de aí, non? Só se pode salir coa axuda terapéutica? Non. Tampouco falaría de terapia, non?
non de terapia no sentido... Porque pensade que non estamos falando de unha especie de tratar uns síntomas que se volatizan, non? A solución se consigue cando os síntomas desaparecen, porque máis alá dos síntomas tamén é necesario ver que sucede con esta outra dimensión máis próxima, máis interna, non? O síntoma non conta para a psicoanálise como algo a eliminar, a tratar, a reducir, sino como algo que apunta as claves do que un suxeito é. E un suxeito nunca vai deixar de ser o que é. Simplemente que se lle pode axudar a que sexa o que é dunha maneira menos sufrinte. E iso sai bastante. Non hai unha promesa de completude e felicidade absoluta, pero sí a introducir unhas cantas transformacións que nos permitan estar no noso corpo dunha maneira un poquinho máis aliviada, non? E sin estar continuamente na repetición que ti mesma citabas, non? O problema, que pasa? Que as solucións das que estamos falando, e claro, o mellor os que estamos aquí non somos suficientemente novos como para ter padecido os impactos, por desgracia, e tamén por ben, para ter padecido os impactos de unha subxetivación na que xogan un papel tan importante estas ferramentas que comentamos, non? Entón, canto máis papel xogan estes instrumentos de subxetivación, maior é o risco de quedarse niso, simplemente. Quedarse atrapado en que a existencia consiste no catálogo de intensidades que dou a ver, no catálogo de experiencias que dou a ver, e aí é moi difícil atopar unha solución máis ou menos estable e a favor do suxeito. Aí hai unha solución a favor do consumo, da sociedade de consumo, do eu, do emplasto, pero non do suxeito. Non está aberta a posibilidade de que un suxeito se construa outra cousa distinta que non sexa esta inestabilidade, non? Un pouco por onde iba. Pero, bueno, empezabas así como con excepcións, pero diríache que máis ben estamos así en sintonía, non? Bueno, con la hipótesis de Levi Palser, que me parece interesante, yo tenía una cuestión acerca de, pues, por ejemplo... Hai moito marketing nese título tamén. Pero de unos años para aquí hay distintas redes que han tomado medidas que permiten implementar la eliminación del poder dar like, poder comentar, simplemente subes la imagen y la ves. Y se están haciendo bastante famosas. Hay mucha gente que las pone para utilizar en aplicaciones como Instagram. Aquí en esta lección habría una eliminación de ese simbólico y estaríamos más en un narcisismo freudiano, por ejemplo, en el sujeto. No, sería un pasiño máis na mesma lógica que simplemente con saber que alguén está vendo eso. Xa está. Pero se necesita que alguén o estea vendo. O mellor o suxeito non ten constancia de si lles gusta ou non lle gusta, pero mirará as visitas, mirará algo que lle dá unha proba de que o produto que ofrece é consumido de alguna forma. É dicir, sempre vai haber esta dependencia, senón para que a subes. Si non se pide like, dislike, se elimina esa posibilidade, pero eso ten que estar coa suposición de que alguén vai a ver o que seamos ali. ¿Cómo explicaría el psicoanálisis esta operación de quiero saberlo igualmente, pero yo mismo me pongo trabas para dejar de saberlo porque no quiero? Claro, porque dices tú, vale, tú vas a seguir mirando las visitas porque necesitas esa atención. Sí. Pero a la vez, eliges estas opciones de dejar de ver quién te da like, quién te comenta, etcétera, para rechazar el andar mirando, igualmente lo haces. Sí, claro, porque é unha maniobra máis na que se neutraliza calquera posible inferencia dun outro realmente simbólico, que di isto que estás facendo é unha tontería. Isto que pos aquí, pero que faz? Este vídeo que subiches, pero... Entón se neutraliza a posibilidade de que veña unha inxerencia desde outro rexistro
a dicir que non, porque no momento en que se di que non, pode abrirse o espacio á pregunta: que estou facendo? Que sentido ten isto que estou facendo? Aí abriríase ese desplazarse hacia outro registro. Non penso que se cambie a lógica, no fondo é reducir ao mínimo o risco de que alguén diga, isto que pos aquí é unha soberana estupidez. Entón, sigue un pouco na mesma lógica. Logo habería que coller as persoas caso por caso. Evidentemente, esta lógica non opera por igual en dous suxeitos, en cada un é diferente. Estamos intentando sacar un marco xeral, pero é evidente que as cousas que un sube non son iguais as de outro, como fai, evidente, iso cambia radicalmente. Se estamos falando precisamente dunha vivencia do corpo no que habitamos distinta e que nos marca, non hai solucións compartidas que sirvan para dous, non? Sin embargo, nas redes sociais proliferan os grupos que se identifican porque pensan que comparten certos intereses, non? E por suposto que comparten certos intereses, pero non poden compartir realmente unha resposta que queres facer coa túa vida, nin como fuches marcado pola linguaxe e como habitas o teu corpo, non? Bueno, se me permitís ter unha conversa, abusando un pouco da miña posición de moderador. Eu creo que no caso destas aplicacións que comentabas tamén hai quizás un valor de diferenciación. É dicir, eu estou nestas redes porque pretendo aparentar que eu non estou dependendo dos likes que recibo. Por exemplo, estou en Biblia porque desa maneira demostro que eu supostamente son unha persoa que sabemos tal e como é, que non está facendo este termo tan habitual nas redes sociais, postureo, non está aparentando ser o que non é, senón que eu son tal claro mostro, pero ainda así mostro-me para os demais. Creo que vou poder tamén. É curioso que nas redes se diga que é posible que non haxa postureo. Porque o que estamos falando é que non é posible a non impostura. Por moi sincero que sexa un suxeito. Hai algo da orde de descoñecerse, o sea, por estrutura. É unha maniobra paranoica, o que dicíamos ao principio, é ofrecer algo que non coincide coa realidade, non? Faime gracia eso de que circula isto de tú postureo e tú no. É moi interesante. Yo se ha hablado de lo simbólico, se ha hablado de lo imaginario, y creo que nos estamos deshaciendo o pasando de puntillas por lo que siempre se suele evitar, que es lo real. Has planteado una cuestión muy interesante, que es el tema de los suicidios, que sería, bueno, lo real en estado puro, al final, que es en ese altar de lo imaginario, en tanto no puedo permanecer en él, me inmolo directamente en él, ¿no? Te querría preguntar, precisamente hay una formulación que Lacan acomoda de una forma, bueno, pues como hacía Lacan, ¿no? Con muchas cosas de Freud, aunque es un magnífico lector de Freud, no voy a decir lo contrario, pero que es precisamente esa formulación que hace precisamente lo Heimlich y lo Unheimlich y la derivación de lo Unheimlich, ¿no? Cómo ese real que reprimimos retorna como siniestro, ¿no? Es decir, al final, en esos likes, en esos selfies que hacemos, al final lo que estamos intentando es plantear la medida de lo especular llevado hasta el terreno más extremo. Entonces, evidentemente ahí no hay falta. Es un poco como los anuncios de perfume. Tenemos el frasco, tenemos el objeto, somos completos, no nos falta nada, ¿no? Cuando uno hace un selfie, no le falta absolutamente la sonrisa, lo tapona todo, etcétera, ¿no? Salvo que, a lo mejor, pues, haciendo referencia al punto bartesiano, de pronto se te cuele algo en la fotografía que no debía estar controlado, ¿no? O un gesto, una arruga, etcétera, y que evidentemente te obliga a cancelarla, ¿no? Y buscar otra imagen mejor, ¿no? ¿Cómo en ese selfie, cómo trabajas, cómo ves el retorno de lo siniestro precisamente a la hora de reprimir ese real incontenible? Bueno, eu penso que
O máis siniestro é o nivel de repetición o que condena os suxeitos. A compulsión a ter que volver aí unha e outra vez, porque evidentemente non existe a fotografía perfecta, sempre vai haber algún defecto. Sempre. E entonces penso que unha das manifestacións de que esta operación fracasa sería isto, non? Lacan utiliza o siniestro para irse hacia a súa noción de goce e de real. El fai ese desplazamento. Aquilo que nos habita, máis íntimo, pero ao mesmo tempo que é máis extraño en nós, que é máis oscuro para nós mesmos, que non depende da nosa vontade, que non é controlable, non? Eu vería por aí, vería como nesta compulsión a ter que volver a repetir a maniobra unha e outra vez, hai algo desta orde da pulsión de morte, realmente. Hai unha certa mortificación a fotografiarse todos os días, e isto outro en calquera experiencia, buscando a ver si vai a definitiva, e nunca vai a definitiva, non? Ou o retoque fotográfico, porque todo o mundo sabemos que as fotografías que suben as celebridades están absolutamente retocadas por todos os lados, sin embargo, se poñen ali como si fosen a realidade, non? Hai algo aí nesa orde, non? Penso que si tivera que colocar este termo sería por aí, non? Pola obrigatoriedade de repetir unha e outra vez, non? Que, como decía antes, é unha proba do fracaso da operación, unha proba do fracaso. Outra das cousas que horroriza últimamente son os retoques estéticos, non? Xente guapísima que se deforma. É dicir, que non un diría, pero que necesidade de facer absolutamente nada, non? Eu penso que aí está esta cousa de buscar un pouco máis, e entonces se cae no horror. De repente, se dá como o salto a outro lado. Lacan falaba moito da beleza como unha barreira que defende frente ao horror. No Seminario 7 dalle moitas voltas a esta cuestión, non? Detrás da beleza hai algo da orde do real. Pois claro, se se vai un pouco de máis, detrás da beleza se cae no horror, non? É o que che podería dicir sobre o que me comentabas. Non respondín así directamente, pero un pouco ao lado do que dicías. No, se me ocurre muy puntual un momento. Por un lado, respecto a los likes y demás, comentar simplemente que las redes son, como están, siempre en el orden imaginario, pero el usuario no. Es decir, habrá usuarios que no han entrado en lo simbólico, que están del lado de la psicosis, habrá usuarios que estén del lado de la neurosis. Pensaba en la pregunta de Tiago, porque tú hablas de un sujeto que se divide y que por tanto sí ha entrado en el orden simbólico y está en la neurosis. Y habrá quien esté más cerca de la perversión, que la perversión está siempre más cerca de la relación del sujeto del siglo XXI al goce. Es decir, sabe que goza y no va a buscar sin necesidad de mucha autorización. Aquí juego por esta palabra, la diferencia autorización-variación. Se autoriza a gozar sin problemas morales, ¿no? Y de algún modo está la posibilidad del que ve una impostura o se divide entre que no vean que me gusta recibir likes, o el que directamente está en la perversión y lo que quiere es ser visto y ver como un mayor. Y después se me ocurría que obviamente lo que dijo Fran, de que va a ser siempre una búsqueda de una señal, de un reconocimiento simbólico fallida, porque el medio falla, porque es solo imaginar. Y respecto a lo real, se me ocurría, pues precisamente en el siniestro Freud se acerca a la angustia, es el acercamiento a la angustia de Freud más cercano a Lacan, porque en otros textos de Freud se acerca más, digamos, a otros abordajes de la salud mental. Ahí no, porque se aproxima a una angustia con objeto, esto lo comentaré yo en mi intervención, pero en ese sentido sí nos estamos acercando a lo real, porque la angustia está muy cerca de lo real, porque la angustia para Lacan es la cercanía al objeto de goce, y por
por tanto a lo real, porque lo real es el goce. Entonces, si hay real, mucho, por todas partes, porque hay angustia y goce por todas partes en el siglo XXI, porque falla justo la barrera que suponía los símbolos. Se me ocurre, porque ya hablaste de lo real en ese sentido, ¿no? Lo que es el goce. Sí, no, por suposto, despois o problema está que con estas ferramentas non se pode facer co corpo. O sea, parece que non son ferramentas óptimas. Con esta programación o hardware non vai responder, non se vai a saber que facer co hardware, non? É un pouco por onde van os tiros. E sí, esta completude, este ideal de completude, todo ten que ser perfecto, sin falta. Hai algo aí da pulsión de morte, clarísimamente, nesa repetición, negar que puidera haber algo da orde da castración, ¿no? Como diría Lacan. O exemplo do suicidio é unha cuestión delicada, tentei non facelo así moi abruptamente, pero sí que me sorprende que xente, en principio, con carreiras exitosas, ¿no? Ante un mínimo momento, lapsus, parón, baixada, que haxa unha caída tan brutal. Sí, incluso no máis alto, pero que pasa algo non que un diría non é tan grave e se produce este acontecemento. Eso tamén ten que ver, pues, bueno, pues, que unha mera pausa na intensidade vese como un vacío absoluto, en vez de como un descanso, ¿no? Eso é outra das cuestións da que non estamos falando aquí, que pasa con educar a alguén na plenitude, ¿no? Unha educación na plenitude e non unha educación que considera a falta, o aburrimento, por exemplo, nos nenos. Que consecuencias vai ter eso? Que alguén non se poida aburrir, eso é terrible, é unha tiranía. É unha tiranía, ter que estar sempre facendo algo, vivindo e subindo de intensidade, ¿no? Temos tempo para algo máis, alguna última intervención breve. Non? Sí, adiante. Hay detrás lo que mueve a una persona, bueno, lo que podría mover a una persona a subir selfies constantes a redes sociales es una crisis de validación del símbolo. ¿Qué es lo que había detrás de una persona que no sube esas fotos, sino que se dedica de forma anónima a criticar esas fotos? Teríamos que ir caso por caso, ver que lle pasa, pero podo dicirche que se hai unha pulsión que permite gozar de maneira excepcional é o odio. Non hai outra pulsión máis potente que odio, que o insulto, que a inxuria. E normalmente, bueno, en psicoanálise pensamos o odio, Lacan pensa como cunha relación especial co real, porque aquilo que odias é o que máis envexas. No odio hai algo da túa verdade máis íntima. Pensemos estas manifestacións xenófobas, a xenofobia realmente, ou a homofobia, o que está detrás é a pregunta de si eu non terei algo deso. O insoportable que sería pensar que podería ter algo de eso que está aí diante, e aí nace o odio, non? Hai algo do real, do suxeito, que no odio se recolle, non? Poder estar sin traballar, ou mellor descansando, bailar de determinada maneira, sempre hai algo que apunta ao real, non? Entón, a única resposta que che podo dar xeral sería eso, non? Hai moitísima satisfacción no odio. É máis complicado desfacer unha relación de odio que non unha relación de amor. Moito máis. Hai un vínculo entre o suxeito e aquilo que odia moito máis forte que non no amor. E entón esa necesidade de ir alí a encontrar algo de pulsión, de botarlle encima o outro 4 ou 5 insultos injustificados que non se poden borrar, que perduran, a anonimidade coa que se pode facer o insulto nas redes sociais,
Ainda que estés logueado ou teñas un nome, no fondo é un medio fantástico para increpar, non? Se vas por a calle e insultas a alguén, non é o mesmo que facelo no muro ou soltar unha frase, non? É o que che podo dicir, non? Logo teríamos que coller a esa persona en singular e ver por que necesita satisfacerse con eso, non? Pero hai algo, xa digo, hai algo ali donde odias, ali estás ti, hai algo de ti que está falando, non? Podríamos pensar o racismo clarísimamente desta maneira, o odio á pobreza, non? Pues pensemos en Trump. De onde ven el? Ven de aí, de ser un tipo pobre, migrante, e iso é justamente o que o leva ás nubes. Hai moitas máis cousas, evidentemente, é simplificador, pero pensemos eso, non? Toda fobia conleva a algo do que realmente lle podería gustar a un suxeito. Non de Trump, En relación á pregunta desta alumna de comunicación, por alusións, e son moi breve, temos un modelo na comunicación máis asentada, un modelo para pensar a esa audiencia, para petar ao anonimato que vota facendo uso dunha democracia mediática moi malentendida, moi perversa, vota a favor de que un determinado concursante se expulsado. Se algo moi similar contra él, para petar iso sino anonimato, o mesmo que criticar de denigrar, máis que de pauperar a alguén anonimamente no ámbito máis extenso de internet. Ben, pois imos facer un descansinho de 5 minutos, se queredes baixar por un café, e ás 12 nos contas. Moi ben.